A élite do fútbol sala darase cita a última fin de semana de setembro en Noia para participar no sétimo trofeo Portus Apostoli. Sétimo trofeo Portus Apostoli, organizado polo Noia Fútbol Sala. Animamos a todos a vir a disfrutar deste gran espectáculo con estos equipos participantes, o Noia o ben querido Portus Apostoli, e despois acompañarano dous grandes de Europa como o Anderlecht e o Palma. Coa presenza do equipo belga, a competición adquire un cariz internacional, o que supón un atractivo engadido para os afeccionados que de seguro encherán o pabillón Agustín Mourís durante toda a fin de semana. Un trofeo a nivel internacional, porque, como ben sabedes, pois participan nel pois o noso casi primos irmáns, podemos decir, Palma Futsal, <laughs> que sempre é un placer poder contar con eles, e este ano, ademais, pois contamos co Anderlecht, que é un equipo belga. A impresionante traxectoria dos equipos participantes garante espectáculo e fútbol de primeira nos tres encontros deste torneo triangular, un dos mellores da pretemporada en toda España. El Palma Futsal, aunque el año pasado no vino, ya vino más veces a este torneo, pero este año quizás sea diferente, ¿no? Porque viene como doble campeón de Europa las últimas dos temporadas. Y no solo doble campeón de Europa, que sino también el año pasado se proclamó campeón del mundo, ganando la Copa Intercontinental en Brasil, en Foz de Iguazú, y este año, en el mes de noviembre, el 2 de noviembre, pues también disputará en Palma contra el Magnus de Brasil, para ser nuevamente campeón del mundo. El Anderlecht Futsal los últimos años es un referente, tiene un poderío económico brutal y quiere acercarse a los grandes de Europa. Y sin ir más lejos, esta temporada pasada no consiguió llegar a la Final Four de la UEFA Futsal Champions League, pero sí la temporada anterior sí fue uno de los miembros que compuso esa Final Four que se disputó en Mallorca de la UEFA Futsal Champions League.